Os recentes casos de meninxite en España fixeron saltar todas as alarmas sanitarias. Este pasado luns, unha rapaza de 17 anos falecía en Denia, Alacante, poucas horas despois de ingresar no hospital. Un caso fulminante que obrigou a activar o protocolo sanitario e a tratar con medicamentos a todos os seus contactos estreitos. Apenas uns días antes, o 20 de marzo, outro mozo de 15 anos perdía a vida en Badaxoz a causa dunha meningoencefalite. Dúas mortes que reavivan a preocupación por unha enfermidade tan coñecida como temida, e os datos epidemiolóxicos reforzan esa inquedanza. Entre finais de decembro e comezos de febreiro notificáronse 47 casos de meninxite bacteriana causada polo meningococo, dos cales 8 resultaron mortais. Precisamente os expertos poñen o foco de atención nesta bacteria do sergrupo B e que esta alarmante meninxite xa se cobrou a vida de 2 mozos no Reino Unido. Un gromo explosivo iniciado nunha discoteca que nos últimos días transformou a Universidade de Kent nun lugar fantasma con clases suspendidas e colas kilométricas de estudantes buscando antibióticos e vacinas. Para dar resposta a esta alarma social, Galicia vende ampliar o calendario vacinal cunha dose de reforzo aos nenos e nenas de 12 anos. Bueno, pois moi atentos porque é un tema que xera moitas dúbidas que imos a tratar de aclarar hoxe con Héctor. Querido, primeira pregunta, que é a meninxite? Pois mira, a meninxite é a inflamación dunha capa que temos todos nós no cerebro e na columna vertebral. É dicir, rodeando aquí o cerebro, temos unha capiña que vai rodeando toda esta zona que se chaman as meninxes e tamén rodea a médula espinal. Por eso temos aquí a columna vertebral. E cando esa capa se inflama, probablemente por unha infección, é cando se ocurre esa meninxite que é tan grave, tan importante, porque está afectando a capa que rodea o noso cerebro. Claro, pero algo moi importante que non todas as meninxites son iguais, non? Hai tipos de meninxite, unhas máis graves que outras, non todas son como a do Reino Unido. Entonces, Héctor, imos a tratar de aclararlo para empezar. Imos ver aí un grafismo, que tipos de meninxite hai? Claro, eso é importante, porque ás veces vemos que hai un gromo de meninxite, por exemplo, nun colexio, e que ás veces non se fai nada e ás veces se fai moitas cousas, porque hai principalmente 2 tipos de meninxite. Habría máis, pero a maior parte dos tipos son ou vírica ou bacteriana. É moi importante diferenciar isto, porque a vírica vamos de chamar a boa, non é que sexa a boa, non é desexable ningunha, pero vamos de chamar a vírica a boa e a bacteriana a mala. Por que? Porque cando temos a meninxite vírica, que como vemos son a grande maioría dos casos, ás veces oímos falar da meninxite e xa nos alteramos. Bueno, pensa que a gran maioría dos casos, 80%, é de causa vírica, e realmente vai ser un proceso que cura sen máis consecuencias, que cura sen grandes problemas. O sea, realmente aí tranquilidade. E cando é bacteriana, que son o 15%, é cando sí estamos falando dun problema. Esa é a grave. Esa é a grave. Afortunadamente son os menos, pero é moi grave. E esa grave como se contaxia, Héctor? Pois mira, esa grave bacteriana normalmente está producida polo meningococo. Pode ser polo B, polo C, como imos ver despois. E como se contaxia? Como a gripe. Contáxase polas gotiñas, cando falamos, cando tusimos, cando esbirramos. Por eso é tamén polos obxectos que todos nos compartimos. Por exemplo, pois por un bolígrafo, nun colexio, dentro dun centro escolar, pois por todos os xoguetes que teñen ali os nenos, un pois que ten meninxite, pois tuse, bota a man á boca, toca este xoguete, logo chega outro neno e o toca e xa se pode contaxar. Por eso falamos de máscaras, falamos de higiene de mans, e de ollo con estes obxectos que compartimos, porque aí tamén estaríamos compartindo esas bacterias da meninxite. E que síntomas dá a meninxite? Agora se te está escoitando alguén que empeza como a alarmarse de atopoume mal, que síntomas dá? Pois polos síntomas en principio non é moi doado diferenciala, porque os primeiros que vamos a ver é febre alta, imos ver vómitos, imos ver dor de cabeza. Eses serían os síntomas iniciais, que, bueno, pois pode ser unha gripe, pode ser calquera outra enfermidade. Que é o que sí nos vai diferenciar e decir, ollo, alerta, que isto pode ser meninxite? Rixidez de pescozo. É un signo moi claro cando, por exemplo, tumbamos o neno nunha camilla e doblamos o cuello. Vemos que do cuello que lle custa doblalo, que non dá doblado o cuello, incluso ás veces se dobla o cuello levanta as pernas, ou sea, vemos que hai esa rixidez no pescozo porque decimos que se inflama esa membrana que está no cerebro, claro, pero tamén na columna vertebral, e por iso vai ter esa rixidez. E logo tamén outro signo moi característico son as manchas na pel.
aparecen unhas manchas vermellas que incluso ti, cando as apretas ou apretas así a pele, a moves e tal, ves que a mancha sigue aí e ves que esa mancha non desaparece e que aparecen esas manchas vermellas. Se aparece todo isto, é moi posible que sexa meningite, pero hai que facer unha proba para descartar. Claro, estará dicindo a xente, pero os síntomas son comuns para a meningite máis inocua que para a meningite bacteriana? Totalmente, por eso ás veces cando decimos, vale, hai un caso de meningite, vale, perfecto, nun colexio, que hai que saber agora se é vírica ou se é bacteriana, porque como dixemos ao principio, unha é, entre aspas, a boa e a outra a mala. Entón, dependendo de cal sexa, imos facer unhas cousas ou imos facer outras, porque se é da boa, en principio o resto dos nenos non teñen que facer nada, simplemente, bueno, vixilar se aparecen estes síntomas, pero se é a outra, a mala, a bacteriana, entón sí que teñen que tomar un tratamento profiláctico para evitar que ese gromo se siga espallando, porque esa, a mala, pensa que a mortalidade é moi alta. Unha de cada 10 persoas con meningite bacteriana acaba perdendo a vida e moitos outros deles acaban con secuelas. E como se trata esa meningite bacteriana? Pois temos que tratar a infección, temos que ingresar a esa persoa no hospital e temos que ir tratando a infección, pero é moi difícil de tratar, é moi complicado. Ás veces, esa evolución non é todo boa porque acaba afectando, como vemos, afecta o cerebro, afecta a médula espinal, afecta a outra serie de órganos e non é doada de tratar, é moi complexa, hai que aillar esa persoa para que non siga contaxiando e o resto das persoas que tiveron contacto estreito con ese neno ou con ese adolescente, pois habería que darlle ese tratamento preventivo a base de antibióticos. Ademais, vemos que se contaxia moi fácil e ademais hai como dous edades na que é máis típica esta meningite. Falamos de menores de 5 anos e logo hai outro repunte aí entre os 15 e os 24, que é o que estamos vendo en Reino Unido, nesta universidade, que están aí nese grupo entre 15 e 24, e por eso que fixeron agora, implementaron esta nova vacina da meningite a partir dos 12 anos. Para que? Para que estean protegidos de cara a eses de 15 a 24. E que so che a decir, Héctor, cal é a nosa arma máxica contra esta meningite? Esta é a única que temos, a vacina. Esta é a vacina contra a meningite, é o mellor que podemos facer se queremos que os nosos nenos non collan meningite. Vacinar, unha vacina totalmente segura, totalmente recomendable e que debería vacinarse todos os nenos e todos os adolescentes para evitar coller esta enfermidade que, como vemos, é tan grave e que pode acabar mesmo coa vida. Unha de cada 10 persoas acaba falecendo. Se non queremos que lles pase aos nosos nenos, aos nosos fillos ou aos nosos sobriños, vacinar, non temos outra cousa. Se estamos vacinados da meningite e entramos en contacto co foco, como nos acabas de explicar, ou non temos a enfermidade ou a pasamos de xeito máis liviano? Sería moi difícil, realmente difícil que a colléramos. Ademais, que pasa? Que cando nos vacinamos non só nos protexémonos a nós e o resto, porque rompemos esa cadena de transmisión. É dicir, eu, por exemplo, se teño meningite e todo o resto da xente está vacinada, non a vou contaxiar, estás cortando ese gromo totalmente. Sen embargo, se hai máis xente non vacinada, acabas espallando e ao final o que podería ser unha enfermidade que incluso lográsemos erradicar como foron outras ao longo dos anos gracias ás vacinas, pois é unha enfermidade que se pode ir mantendo. Así que vacinar, vacinar e vacinar. Por iso, por esa alarma xeral xenerada, a Xunta anunciaba onte ese cambio no calendario de vacinación que imos a repasar, porque saben vostedes, acaba de dicir Héctor Castiñeira, é fundamental para evitar esta enfermidade. Calendario vacinal que imos a repasar, Héctor, porque ten esa novidade que onte contábamos que implicou rapaces de 12 anos. Claro, é porque temos dous tipos diferentes de vacinas contra a meningite. Un que sería contra meningococo tipo B, que sería a que vemos aquí, meningococo B, e a outra que vemos que é a tetravalente. E contra que esta? Pois é contra o meningococo A, C, W, Y, porque hai como varias familias de meningococos, non? Entón, unha que é a tetravalente é contra todas esas familias de meningococo e a outra é simplemente contra ese grupo o B, que o 70% das meningitis bacterianas están provocadas por esta. Por eso é tan importante esa vacina do meningococo B. Que o que pasa? Que se incorporou o calendario vacinal hai 4 anos, no 2022. Ata o 2022 non tiñamos vacina no calendario vacinal contra este meningococo. E por eso temos a toda unha xeración de nenos de adolescentes galegos que están sin vacinar, non porque non se quixeran vacinar, pero porque non estaba esa vacina. Entón, como non estaba no calendario vacinal, moitos deles non a puxeron e agora xa sí teñen a oportunidade de protexerse. Pois maravilla, que aproveiten efectivamente esa oportunidade. Non sei se temos algunha preguntiña de WhatsApp, creo que sí, que nos chegou unha pregunta para ti,
Héctor, xa dicimos que este é un tema que está xerando unha lóxica preocupación. É que sempre alerta, sempre que se vai falar dun gromo nun colexio, meningite, e por que se sabe que hai ese gromo? Porque sempre que aparece un caso de meningite hai que declarámoslo para cortar esa cadena de contagios, e por eso sempre sempre asusta polo problema que ten, por la mortalidade que ten. Lóxicamente. A ver, consúltanos, que debo facer se estou en contacto cunha persoa diagnosticada de meningite? Vale, claro, aquí o primeiro que teníamos que saber é se é vírica ou é bacteriana. Se estivemos en contacto cunha persoa que ten meningite e da vírica, da boa que decíamos ao principio, que bueno, non é que sexa boa, pero para entendernos. Da que non entendernos da boa, aí non habería que facer nada. Simplemente, pois nada, seguir coa túa vida normal e xa está. Se da outra, se da bacteriana, da mala, entón aí sí que nese caso teríamos que tomar un tratamento profiláctico a base de antibióticos, tomar uns antibióticos na casa uns días para evitar desenrolar a enfermidade. Eso sí, sempre que tiveremos contacto estreito con esa persoa. Se o veciño da baixo e fai 15 días que non o vemos, non pasa nada. Non habería problema. Héctor, moitísimas grazas.